Moi boas, eu son Diego Adrián Mallo, son o fundador e presidente da plataforma Compostela Accesible. E vos veño a presentar pois, o que é a nosa páxina web www.compostelaccesible.org. Nela vais a ter varias seccións, como son o inicio, a historia, os socios, actividades, demandas, incidencias, asesoría xurídica e contacto. Incidencias é o apartado máis importante para nós, porque nese é onde vós podedes mandarnos as incidencias que vexades na rúa. Unha fochanca, unha beirarrúa rota, unha alcantarilla en mal estado, calquera barreira arquitectónica, calquera baldosa en mal estado, porque pode caer unha persoa, pode romper un tobillo, pode romper unha perna, pode mancar unha muñeca. Esas tipo de incidencias son denunciables. Por eso temos un servizo de asesoría xurídica. Son 10 euros ao mes. Esos cartos valenche para ter seguro un abogado profesional en accesibilidade que che vai asesorar da mellor maneira e che vai a decir se a incidencia que tu eches é denunciable ou non é denunciable, se tes opcións de gañar ou non tes opcións de gañar. Che vai ser totalmente sincero. Así que, sen ningunha dúda, tes que facerte socio na plataforma Compostela Accesible. Vai haber varios tipos de socios. Hai dende 3 euros ata 10 euros ao mes. E para empresas, pode ser empresa colaboradora dende 100 ata 200 euros ao ano. Temos o apartado de actividades, porque faremos actividades ao longo de todo este ano, daremos charlas con persoas con mobilidade reducida, onde falaremos de falta de accesibilidade, onde falaremos de barreras arquitectónicas, onde falaremos de cousas que se poden mellorar en Santiago de Compostela. A plataforma Compostela Accesible nace para mellorar a vida desas persoas pois con mobilidade reducida ou con calquera tipo de enfermidade que lle impida pois moverse con tranquilidade pola nosa cidade. Queremos facer un traballo non só nós, que vos nos axudades a nós a facer unha Compostela diferente, unha Compostela onde a accesibilidade sexa universal. Queremos ser a plataforma que vos represente a todos e a todas, con mobilidade reducida ou sin ela, dende pais con carriños de bebés ata persoas que andan con muletas, xente que anda con bastón, con andadores ou con sillas de rodas. Moitas gracias e mirad a páxina web www.compostelaccesible.org.